Recupéranse as terras para a actividade gandeira na aldea modelo de Bustelo de Fisteus, coa posta en marcha dunha explotación de gano porcivo en extensivo. A xefa territorial da Consellería de Medio Rural en Lugo, Olga Fontal, achegouse ata a aldea modelo, onde xunto co alcalde de Quiroga, José Luís Rivera, visitaban esta explotación. A Xunta de Galicia encargouse da realización dos traballos de acondicionamento precisos para desenvolver esta actividade. Construíuse un peche para delimitar o perímetro da aldea modelo e instaláronse comedeiros, bebedoiros e unha manga de curral. Instalouse un pastor eléctrico solar recargable e 2 dormitorios construídos con madeira de piñeiro, co obxectivo de minimizar ao máximo posible o impacto que poden ter este tipo de construcións no entorno e na paisaxe. Para executar estes traballos investíronse algo máis de 157.000 euros. A empresa Levaste SC do Incio foi a que se fixo coa concesión da explotación que adica á cría de porco ecolóxico. Aproveitando a visita a que tamén acudían varios veciños e o párroco, levouse a cabo a bendición dos animais e dos campos. Bustelo de Fisteus obtivo no mes de maio do 2021 a categoría de Aldea Modelo pola Xunta de Galicia. Esta figura ten por obxectivo poñer en produción de maneira sostible as terras abandonadas de alta capacidade productiva que rodean os núcleos de poboación, contribuindo así á creación de actividade agrogandeira e á redución do risco de incendios. Cumprindo esta premisa, no ano 2022 rozouse o seu entorno, unha superficie de máis de 12 hectáreas que se encontraba en desuso e chea de maleza. A Administración costea nestes lugares rozas de terreos a monte, a cambio de que os veciños se comprometan a ceder ou arrendar as súas fincas para actividades agrogandeiras durante un mínimo de tempo. A Consellería de Medio Rural apostou en Bustelo de Fisteus polo aproveitamento sostible de castiñeiros para froito con gando, polo uso mixto de árbores froiteiras con gando en extensivo e por cultivos agrícolas e gandeiría tamén en extensivo. Pero as melloras non só se centraron nas terras, tamén se aprobaron actuacións de mellora no sistema de saneamento e traballouse na fonte e na súa contorna, na aira e no sistema público de alumeado.